A Xunta reivindica o papel dos centros especiais de emprego na creación de oportunidades laborais para as persoas con discapacidade. O Conselleiro de Emprego visitou hoxe en Outes as instalacións da Disbismur, entidade de referencia. José González achegouse ao Centro Especial de Emprego de Disbismur para coñecer o labor que desenvolve esta asociación integrada en Cegasal e que leva máis de 40 anos promovendo a inclusión social e laboral das persoas con discapacidade. Nos o que queremos é visibilizar o bo traballo que fan os centros especiais de emprego, fundamentalmente os de iniciativa social, como este que estamos aquí, non? Eu creo que hai que distinguir unha labor de acompañamento das persoas con discapacidade, que é importante, pero sobre todo a súa integración pola vía do emprego. E creo que neso son un referente como digo, os centros especiais de emprego, especialmente os de iniciativa social. Digo especialmente os de iniciativa social porque son máis da metade dos que temos en Galicia e ademais fan un traballo, como acabamos de ver, extraordinario. Os centros especiais de emprego son unha peza clave da economía social, ao facilitar o acceso ao mercado laboral e favorecer a autonomía e a participación plena deste colectivo. Temos o centro aí arriba, o centro de recursos, que hai centro ocupacional e centro de día, entón a idea é que salan do centro ocupacional e que encontren un traballo. Hasta ahora xa dúas persoas que estaban formándose no centro ocupacional están traballando en Viveiros Valadares, dúas persoas con enfermedade mental, xa que nas zonas rurales as persoas con discapacidade intelectual e enfermedade mental pois están, o 90% están non paro, non hai quen lle de traballo. Por iso a idea foi de crear este centro especial de empleo para integrar esas persoas. Estas entidades responden ás necesidades do tecido productivo galego en sectores como as artes gráficas, a alimentación, a artesanía ou o transporte. Unha vez máis, orgullo emblema outiense por moitísimos factores. Primeiro de nada, volvemos a reiterar, centro de día, centro ocupacional para persoas con discapacidade. Por suposto, un dos principais fins é mellorar a calidade da vida das familias. Sempre tratamos de dar visibilidade que, mellora a parte de mellorar a calidade de vida das persoas, que é algo primordial. Por suposto, estamos dinamizando o noso territorio. A Xunta destina este ano máis de 45 millóns de euros ao impulso da economía social. Deles, 27 millóns financiarán os centros especiais de emprego para contribuir ao mantemento de alrededor de 6.600 postos de traballo para persoas con discapacidade, ademais de apoiar novas contratacións, adaptación de postos e unidades de apoio profesional. O titular de emprego incidiu tamén na reserva dun mínimo do 6% da contratación pública para centros especiais de emprego de iniciativa social e empresas de inserción. Falamos dunha orden, nós temos un orzamento en economía social de 45 millóns de euros e esta orde dos centros especiais de emprego pois cubre 27 millóns máis as ampliacións que sempre tratamos de chegar pois a todas as demandas que fan dende os centros especiais de emprego. Ademais temos formación dual tamén especificamente preparada para persoas con discapacidade e aí facemos un esforzo orzamentario e despois temos dende as administracións públicas unha obriga, e ademais non é unha obriga, sino un compromiso de contratación deste tipo de centros que en Galicia ademais pois témolo por riba do que nos exixe a lei. Estamos no 6% de contratación reservada para os centros especiais de emprego e as empresas de inserción. O conselleiro destacou que Galicia é xa a quinta comunidade con maior número de contratacións de persoas con discapacidade e asegurou que o Executivo galego continuará reforzando as políticas de inclusión laboral e apoio á economía social.